Ola a todas e a todos. Hoxe encontrámonos nun capítulo máis do proxecto de Mar e Terra, o Xardín da Memoria, o proxecto anual deste curso no IES Cabanillas. Por primeira vez temos a sorte de contar co alumnado do ciclo de vitivinicultura, polo que estamos moi contentos. No acto de hoxe teremos dous apartados. Primeiro, ver o documental Vendima, que gravamos na adega onde desenvolven seu labor o alumnado e profesorado de ciclos. E segundo, a presentación de Treixadura, os nosos conveciños que se unen ao Xardín da Memoria. Como moitas e moitos sabedes, de cando en vez ven visitarnos algún artista que na súa música ten un aquel de traición. E que máis tradicional que a uva Treixadura, unha variedade da que seguro saben ben algunhas das aquí presentes. Mais Treixadura tamén é o nome dun grupo de aquí, de Cambados, que viaxa por toda Galicia e fora das nosas fronteiras, espallando a nosa música. Contamos hoxe coa presenza de algúns dos seus integrantes. Como vos chamades? Eu chamo-me Roy. Eu Alberto. Eu son Pablo. Outro Pablo. Xus. Sempre que vos vemos en riba dun escenario, podemos comprobar que sodes moitos, sabedes canto? 16. Neste momento son 16. Sodes de Cambados a maioría? Non, somos 3 de Cambados. Quen é de Cambados os tres? No, tres non. Roy. Dos daqui e eu solo. Ti. Do grupo inteiro. Do grupo 3. De onde é que ven máis xente? Eu de Arzúa. De Arzúa tamén, de Mondariz. No meu caso de Boiro, pero hai Vigo, Redondela, Ribadeo. Deu, Arcade. unha mostra De toda Galicia, non? Sí, unha mostra heterogénea do país. Entón temos, menos mal que todos nos levamos ben e falamos o mesmo idioma. Como vos desplazades esas actuacións sendo tantos? Normalmente en dúas furgonetas. Unha que le chaman a do sur, outros do norte. Depende de onde seamos. Vamos en furgoneta. Unha sal de Santiago e outra sal de Vigo. Redondela. Bueno, saí realmente a primeira saí de Cambados. Logo vai facendo os que sodes do norte, hai que ir a collervos, pero non. Sempre facemos un percorrido que a furgoneta sur, se non me equivoco, quedades todos ali en Redondela, e dende ali salen todos. Despois a furgoneta norte sale de Cambados, pasa por Boiro, Santiago e despois cara onde teñamos que ir. Como definiríades a vosa música? Tradicional galega, non hai... Tradicional, básicamente tradicional. Con... Si algo se caracterizou xa desde seus comenzos, desde o 90 foi por facer da música de gaiteiros, a música tradicional, a música popular do país, e as cantigas propias do país coa instrumentación propia. Entonces eso é unha característica que leva dende os comezos de Treixadura. Son gaiteiros só. Entonces eso sí que e as cantigas igual. Cada día, ou quero dicir, na historia houbo aportacións de carácter máis xa de autor, porque hai na parte dos músicos, é dicir, dos gaiteiros, si que teñen pezas de autor, pero sempre con carácter moi popular e moi tradicional. Ese sabor non está presente sempre no grupo. Comprobamos por desgracia que hai moi poucas mulleres. Pero é casualidade. Sí, pero foi... Sí, creo que... Sí, o que pasa é que de sempre os orfeos sempre foron voces de home. O concepto orfeo é de voces de... Claro. Senón unha coral xa é distinto. Exacto. Pero creo que nunca foi... A ver, neste caso, Non, non é sempre unha foi cuestión orfeo. premeditada, foi unha cuestión de que se así, non é... E son voces definidas e aí moita cabida de... Si, iso non foi, pero digo en xeral no grupo non é unha cuestión premeditada, foi unha cuestión de que xurdeu. No caso Magoia creo que foi a incorporación de 2008. No 2008, sí, entrou unha goya, sí. Pero non é... Son cousas que pasan, non hai unha cuestión... circunstancial, non. É circunstancial. Non hai machismo polo medio. Hasta non creo que sea ningún dos membros sea machista, non? Non. Cantas mulleres hai? Agora mesmo Magoia. Bombo e gaita. Un bel gaita, sí.
Cantas persoas puideron pasar desde os anos 90 pola formación? Supoñamos que o grupo nos seus inicios era moito menos numeroso. Sí, no inicio eran gaiteiros solo. O Orfeón, as voces, foi a partir do 2002, que non me parece. 2003, 2004. Coa incorporación As voces no, 2003. Coa incorporación de Orfeón. Logo Orfeón pasou a integrarse de maneira xa única no 2011, 2010-2011, pero sí, cantos membros? A ver, membros fundadores foron os 4, entre eles Xaquín Xesteira, Xaquín e Toniño son os dos que quedan. Daqui de Cambados, pero logo tamén estaba no 91 Ramón Vázquez Hacha o Chirro, que tamén era, ainda quedou viña, pertence a Cambados, non crees? Sí, tamén outro cambadés, pero membros... Ainda pasamos. Cantos sois agora? Ahora somos 16. Agora somos 16. Mais ou menos sempre foron cargón por do Orfeón. 9, 10, 11. Do que é o Orfeón. Sí, despois os 5, gaiteiros sempre foron 5 músicos. Sempre foron 5. Sempre foron 5, ao principio tamén eran 3 gaitas, tambor e bombo, para aí se turnamos tamén a tocar pandireta, esas cousas, e despois foi xa cando se incorporou o acordeón. Sí, Claro. Cando Moncho deixou o Chirro no 98. Chilro. No, o acordeón. Acordeón. O Chirro deixou o grupo no 98 e entrou César. No, o Chirlo ainda seguiu, No, logo no Orfeón, pero digo como gaiteiro. antes da incorporación do Orfeón, a incorporación de César foi no 98 coa baixa de Moncho. E xente pasou bastante polo Orfeón. Sí. Tino Vaz, bueno, os tres que nos morreron. 3 falleceron, outros que Si deixaron. Morgan, Mingos, Antón Cabaleiro e Mingos. estaba Delio, estaba E depois estaba Delio, Antón Guisán, Antón Guisande, Tino Vaz, Moncho Marín. É máis o que estamos agora. Esos estamos aí. Bueno, Cantos anos levades? O mellor estou pisando unha das preguntas. 35. o grupo O grupo naceu no no 90. 90, en xullo do 90. E o Orfeón... Pero o Orfeón empezou no O 2003. Orfeón no 2003. A deixadura xullo do 90, sí. Voces do 2003. Bueno, xa eles cantaban alguna... Sí, que xa choveu, de xullo do 90 xa choveu, sí. E tanto. E xa beberon moito treixadura. E derivado. Non tanto. Sí, tamén beben de vez en cando vencía, non? As vosas cancións son tradicionais ou da vosa creación? Bueno, eso, máis ou menos xa o dixen antes, que bébese do repertorio tradicional, pero hai aportes a nivel personal, hai autor cada vez máis, pero sí que se sigue bebendo do folclore, dos cancioneiros. A que escoitamos antes dese choque... Ese doutor. Ese propio. Ese doutor. Bébese bastante das corais polifónicas, as 4 antiguas. Os coros galegos. Sí, Todos Xafroles de Ferrol, a coral de Ruada, de Ourense, Cántigas da Terra da Coruña e Cantigas e Garima de Santiago, que cada unha ten o seu repertorio, e daí fomos que... Sí, a Foliada de Santiago de lá, por exemplo, é popular. Bueno, no seu momento habería un autor, Claro, é de Bernardo del Río, do que fora director do coro Cantigas e Garimos, pero sí, digamos que a nivel xa é un tema que trascendeu xa se converteu prácticamente en tradicional e popular fora de como pasará Santiago. cos vosos, que como está pasando. É como pasou, a ver, todo ten un autor. Ao final, o que non coñecemos chamamos de tradicional ou na literatura decimos anónimo. Sí, pero alguén o tuvo que escribir, é dicir, o Lazarillo de Tormes, pero sí, ao final os temas acabanse convertindo, o povo fainos del, e despois ao ter unha tradición tan viva, que eso é verdade, que nos, gracias a quen sexa, pois aínda non estamos facendo unha labor de arqueoloxía, sigue estando moi viva e moi presente a música tradicional, e cada vez máis, creo que se está vivindo un momento moi bonito e moi doce agora mesmo. Entonces os propios gaiteiros grupos están facendo as súas propias versións e acaban a integrarse de maneira tan intrínseca a nos que a facemos popular. Outro exemplo, por exemplo, é
unha muñeira de Treixadura como é Santo Amaro, que hoxe en día creo que a maior parte da xente que toca en foliadas cree que é tradicional. É de autor, é propia do grupo, pero eso vai a pasar, pasou, E ten que seguir pasando. e ten que seguir pasando, para que siga viva a música, quer decir, que ao final non teñamos que ir a museos a mirar a música e a fala, que é importantísimo. É o que tamén nos define, fai un feito diferencial de nós como país, é dicir, como galego. Que se sente sendo un grupo de base tradicional cando enchedes concertos? Aquí xa deberíamos de facelo máis a nivel personal. Eu atreveríame a decir como nivel conxunto que creo que debía de ser sobre todo un orgullo, moito orgullo, porque ao final non deixa de ser, pero orgullo quer decir incluso como feedback, non? Que se encha unha praza sabendo que van a sair pois un grupo de gaiteiros tocando a gaita, facendo música popular, e que haxa unha que estea sen ribo do escenario e outra que haxa tanta xente que sexa capaz de disfrutar coa música propia. Que non estou dicindo que tamén haxa que ir a outro tipo, non? Pero ao final, como decía antes tamén, vivimos un momento absolutamente moi doce coa música galega en todos os ámbitos, rock, rap, tradicional. Entonces, non sei, eu polo menos a nivel personal moito orgullo. Actuacións que tuvemos por fora, Sí. actuacións que tuvemos por fora e días que a xente que participaba, pero ben, en Astorga, por exemplo, había cantidad de xente, bien, cando estuveramos en Brest, en Francia, na Bretaña francesa, tamén tiñamos moito público. Sí, eso creo que pode manifestar de relieve que... En teoría, é un pouco a favor do galego, porque nós só cantamos en galego. E eso, incluso as presentacións, sendo fora, as presentacións e todo eso sempre é en galego. É sin problema, e a xente entende perfectamente, sin problema. Iba a decir que pode manifestar de relieve que ao final a música dá igual, non? Quer decir, que sexa cunha gaita, que sexa cun piano, que sexa popular, que sexa de un ámbito máis clásico. Ao final a música, cando creo que ten ese sentimento, está ben feita, e sobre todo se transmite con pasión e con orgullo do que faz, dá igual, chega aquí e chega fora. A música é música, e bueno, sendo máis, ademais eu creo que, bueno, a nosa música ten unha heteroxeneidade moi grande, somos, nese caso, un país con folclore absolutamente riquísimo, eso entendes en calquera parte. Algúnas veces, curiosamente, vou a decirlo, non debería, pero enténdese menos donde se debería entender que fora. Pero bueno. Resulta bonito que canten as vosas cancións. Por lo que decía antes, que ao final se acaba convertindo en tradicional, en popular, é dicir, unha canción como se chama, que preguntabas antes se era de autor, pero... Xa sabía que era do autor, pero era para... Claro, pero me refiero que a xente a cante, bueno, eso é o que decía antes, que é un... que iso quer decir que a tradición, o folclore é vivo. E non hai maneira de sacala do repertorio, porque a xente pide. É un clásico. É un clásico, en canto empeza a acordeón coas notas de si chove, xa a xente se de arriba tamén, todo o público. É que aquí chove moito. Sí. Que é o que máis vos gusta de formar parte de Treixadura? Esta pregunta queremos que a responda un a un. Iba a decirlo, porque volvo a decirlo de antes, é que... Porque aquí cada un a mellor ten o seu bater, non? Comezamos por aquí, vamos comezar pola esquerda. Sempre escollimos pola esquerda. Pola vosa esquerda. Roy, empeza. Para, que ti desde ser dos máis novos, non? De feito, bueno, eu son o máis velho e Pablo é o máis novo. Eu son o máis O maior. No, bueno, a pregunta era que se sinte formar parte de... Que é o que máis che vos gusta de formar parte? É que eu non sabría tampouco moi ben como expresalo, porque eu nací xa coñecendo a música de Treixadura e sempre fui moi fan do grupo en sí, por suposto iba a moitos concertos, non? Algo influe. Entón, pois non sabía... No teu caso, case hai un sentimento como familiar. Claro, é que basicamente eso. Un sentimento incluso antes de nacer, escoitaba a música de Treixadura. Sí.
Entón, non sei. Eu, bueno, eu veño dun coro de cantigas, un poquinho música tradicional, que xa é un mundo en sí. A conexión co público, eso, máis, eso merece un respeto. E depois, a nivel personal, co resto do grupo, a convivencia é moi boa. É moi boa. Basicamente, é o que disfruto eu. Sí, a min pásame un pouco xuntando as dúas, o que máis me gusta. A ver, primeiro, Treixadura, son gaiteiro, Treixadura sempre foi un referente, e dentro de Treixadura, para min, que o coñecía incluso antes que Treixadura era Xaquín, como gaiteiro, creo que tedes aquí en Cambados o mellor gaiteiro do mundo, entonces podedes presumir, pero que me gusta, pois, o que decía Roy, xa era un referente, Treixadura era como, sobre todo como fan, como tocan, como transmiten, como sinten a música, entonces unha vez que entras a formar parte, entrar nunha familia, eso sí que é verdad. Despois conecto con Alberto, creo que é unha familia, gracias, bueno, levámonos todos moi ben, nunca houbo esa diferencia de igual, por exemplo, o que decía Roy, o máis novo, unha diferencia de edad que pode ser ao mellor, estamos falando de 40 anos, 50, pero... E máis. Bueno, vamos a deixar en 40 anos, é unha diferencia bastante. Non sei, hai unha confianza, hai un respeto, pero unhas bromas, non hai... É unha familia. É unha sair da casa para ir a Treixadura cando tens que coller a furgoneta ao mellor, porque iso é algo que tamén habría que explicar. O concerto ao mellor ás 10 da noite, pero Treixadura leva desde as 3 da tarde, porque hai que chegar, probas, entonces son moitas horas. Fernando é exigente. Claro, aparte dos ensaios son moitas horas. Para mandar un saúdo. E hai unha convivencia, é dicir, Treixadura o que me gusta, pois gustame todo. Non sei, é un... Bueno, cala, porque tira a breve. Eu, máis que nada, o que máis me gusta é a convivencia, o que dixo xa Alberto e aquí Pablo. A convivencia e o ben que o pasamos encima do escenario. O que transmitimos, ou creo que transmitimos ao público é eso. Estamos todos moi unidos, somos moi... en ese aspecto todos moi respetuosos uns cos outros e levámonos moi ben todos e eso se transmite. Bueno, pues o que máis me gusta é difícil. Quizá, que bueno, que é como se viviras un soño. Eu recordo a primeira vez que vin a Treixadura, a min deu unha envidia, pero bueno, pasan, que me encantan, bueno. Entón, non cheguei a decir, bueno, non desees moito unha cousa do público, o día que, cando faltou Morgan e tal, depois buscar un marito, entre eu e tal, quer decir, que vivir un soño, e dentro dese soño eu non sei o que máis me gusta, a convivencia con eles, depois ver, estar nun escenario, ver como te quera a xente, como a xente che responde o que ti, decir, tiras cantando, canta contigo, o sea, é como un espello. A xente reflexa en nos reflexamos na xente, non sei, non sei definir. É moi bonito estar entre xente. Por relación, por público, por todo. Sendo tantos, como vos organizáis para ensayar? Hai alguén que organice un pouco máis? Que máis organiza Xaquín. Xaquín é o director técnico. Sí, pero digamos que para os ensaios ensayamos aquí en Cambados, porque é como un punto medio entre os da zona de Vigo e os da zona Santiago. Digamos que o punto medio está aquí, entón, pues, ensayamos aquí, e así que quen leva un pouco máis a dirección dos ensayos e todo eso, é Xaquín. Ensayades separado que voces, percusión, despois xuntades? A veces sí, cando temos que preparar algún tema novo. Cantos días a semana? Un día? Que esperades deste 2025 no grupo? Sabemos que estades a gravar. Cando o novo disco? Roy ao mellor está máis enterado. Para outubro, non era para outubro. Penso que sí, para finais deste ano. Para finais de ano.
e que esperamos o 2025, pois creo que esperamos o mesmo que para o 24 e o 23. Saír, tocar, disfrutar e que a xente, pois, estea tamén con nós. Estamos preparando temas novos, isto sei que non sei. Sempre estas cousas van ao forno, son lentas, depende máis dos que entenden das máquinas e tal, pero sí, bueno. Que as máquinas tamén é un componente, Anxo. Sí, claro, bueno, antes falabas de Fernando, claro, pero bueno, tampouco creo que, non sei, non hai moita presa, non? Creo que quedaba para finais do verano. Sí, sí. Non, para outubro. Sí, por finais do verano. De feito, a mitad, máis ou menos, se está a camiño. Ben, sen máis dar bolas grazas por vir a este noso Xardín da Memoria. Gracias a vos. Gracias a vos. É un absoluto placer. Xorbañare, por máis que chova